Cambiou de idea, faime caso. Que saberás ti? Sei no. Estáche poñendo a prova. Se te rendes, vai pensar que xa non te interesa. Ai, para mí, que sorpresa. As flores comezaron a facer efecto, eh? Sí. Agora tarda 4 segundos menos en tiralas ao lixo. María, ainda vas coller un dedo? Non é que estaba aquí arquivando uns papéis. María, Que? e as flores? Que flores son? Sí, son as que retiro eu todos os días de aquí, da papeleira. As flores, non sei, quen ia querer tirar unhas flores? Pois non sei, porque ademais son unhas flores fresquiñas que non pasaron polo floreiro. Quédate a ti. Fíxate, viña para saber que facías cas flores. Pois as flores collinas... Non ten importancia, agora xa da igual. O que eu quería é... En fin, xa o sabes, María. Mira, é que unha cansa, se sabes. Pon o corazón e acaba o perdendo. Eu xa o perdín demasiadas veces. E non sei se... Non sei se realmente merece a pena volver a empezar. Eu non sei onde raios teño a cabeza normalmente, pero... nestes casos nunca me funcionou. Ou é que tampouco souben escoitala, non sei. Ou a mellor tamén é cuestión de deixarse levar. E non darlle tantas voltas ás cousas, pero... Eu agora estou confusa, entendes? Significa que teño algunha esperanza, por mínima que sexa. Se lle dou voltas é por algo. María... Non, por favor, non quero facer nada do que me poida arrepentir despois, vale? Que cousas ten este home? Pois paréceme a Caroline Jones. E Julian Moore, así está ben. Bos días, Pitusa. Bos días, fixen café. Ai, que ben. Non teño nada con Claudia Schiffer. Que dis? Nada, non falo contigo. Que vou ter con Claudia Schiffer. Si acaso a melena e algúns vestidos sentanme ben. Pero con quen falas? Co parvo este. Que parvo? Nada, que lle digo a quen me parezo e en vez de se alegrar vai e pregúntame que se non teño un aire con Claudia Schiffer. Pero como te comunicas así cun descoñecido? Ai, pobriño. Voulle mandar unha foto. Ti estás mal da cabeza. E se resulta que en vez de falar cun home falas cun grupo de amigos que están a escachar carrisa co que lle contas? Sei que falo con el só porque o seu compañeiro de cela está no hospital que se autolesionou cunha culler. Que?
Estáse facendo as beiras a un presidiario. Sabe lo que vai facer coa tua foto, non? En primeiro lugar, é un ser humano. E a miña foto vai na poñer nun marco que fixo el. Con pinzas da roupa. Ai, que mente sucia. Danny Boy non é así, ten un corazón de ouro. Por que cho dixo el? E se resulta que é un asasino múltiple, que? As probas son circunstanciais. Ah. Xa sabes como son nos Estados Unidos cos hispanos. Non o podo creer. Ti toleaches de vez, Pitusa. Non sexas alarmista. Pregunta se lle podes mandar unha foto túa para o seu compañeiro de cela para cando saia do hospital. Sí. Can mexicano y minuto. 9 letras, chupada. Can mexicano diminuto. Can mexicano diminuto, 9 letras. Dame unha pista, che! Cal era a pregunta? Can mexicano diminuto. Unha semana comemos encrucillado, eh? Levo menos. Levo menos. O que pasa é que ti tes 8 carreiras. Teu é todo aquí. A ver, can mexicano diminuto, 9 letras. Non mo dijas. Unha pista. Empeza por... Shh. Empeza por... CH. CH. E a seguinte letra? I. Chi. Sí. Chichi. Non, chichi non. Oh, quieto. Esto... Chinchimoni. Non, Chicano, can chicano. Aló, que é unha risa, teño moco seu, teño moco. Papi, ti sabes o que é un chicano? Un chicano, un mexicano que vive nos Estados Unidos. Ai, claro. É chicano, non pode ser porque ten 7 letras. Eu sei de peixe. Can traballo pouco. Xadme en paz. Ei, Isabel. Belinda. Temos que buscarlle un mozo a Pitusa urxentemente. Pero que pasou? Que está chateando cun preso dun cárcere americano. Ai, muller, será por pasar o tempo. Pois por pasar o tempo, o amigo de Pitusa matou a 2 persoas na parada do autobús só porque miraron mal. Ai, que horror. Pero mira que raro en Pitusa. Non será que lle gustan os chicos malos? Eu que sei se é por reinsertalo, pero... Sabes que lle pasa? Que lle gusta moito esto dos xuizos e as historias legais, os condenados. Mira, hai que tanteala. Ti fala con ela como se eu non che dixera nada. E ímonos que xa nos debe estar agardando. Ok. Papi, imos correr, ok? Ata loguiño. Pois non corras atrás dos soldados, Eu tamén teño que marchar petróleo, que teño que traballar. Sí. Chihuahua. Xa sabe de lo que pasou, non? Home, non. Se che parece, sábelo ti. Vanessa e Santi quedan esposados en bolas. Mándanos a ir fora. E agora hai un sobre e un paquete de parte de Santi pa Vanessa. Que máis queres? Se sabe de los detalles, contade. Que teño algo de curiosidade. Loli. Eu contoche. Pois resulta que Santi, para protestar polas normas de etiqueta da Vanessa de Marras, pois espiuse. Entón ela chamou o garda, tal, pipipi, non sei que pasou, acabaron os 2 esposados, esos. Eso xa o sabía, muller. Dijo se sabedes algún detalle do que pasou despois. Ai, Loli, eso podese imaginar. Esposada un bombón espido. Non é para tanto, o Santi ese. A min gustamos homes. Ai, Loli, se está como un queixo. Va. É que vai no paquete. O único que levaba posto Santi. Unha gravata que lle tapaba máis ou menos a zona da ferramenta. Que boa, que me dera a min quedar esposado con Vanessa. Hosti, non sexas porco, que lle vou contar a Laura. Era unha broma, e ainda pode ser miña nai. Vaya, voulle levar isto á alcaldesa e, de paso, xa chamo a Manolo, vale? Para que veña polas aquelas esposas. Bos días. Ai! Que velocidade, Toma, isto é para ti. Gracias. Fito quere que lle preste las esposas. Non lle fajas caso, que é moi chistosa, ela. Estaba pensando que se cadra, e se non tes moito que facer, se che apetecería ir ver unha película que están botando que está tremenda. Contigo? Sí, Cal? a Porta Negra. Xa me contou ao final unha cliente, así xa non ten gracia. Ai, claro, non. Así
a cousa perde interese. Resulta que o misterio de todo é que o protagonista finxe estar morto para non pagarlle unha débeda ao seu curmán. Total, que se mete nunha boa por unha parvada. Ui, perdoa, ti non a viras claro. Non, pero non importa. Que despistadas son. Outra vez será, Ala, agora tes que marchar que teño que dar o parte meteorolóxico. Ai, perdón, eu que non quero molestar. Ata logo. Logo. Ata logo. Vanessa, Santi deixou isto para ti. Para mí? É que ten que deixarme, eu non lle pedín nada. Non teño ni idea. Que encanto. Que quero dicir, que parvo? Para que quero unha gravata? Non sei, é que agora as mulleres levan de todo. Bos días, Viriato. En que che podo axudar? Bos días. Viña polo asunto do retraso dos pagos das obras da praza. Algunha cousa máis? Non, nada, eu... vou para arriba. Non hai problema. Arranxo nun momento. Ademais, estes retrasos non se van repetir. Vou visar eu mesma todos os talóns. E, ademais, vou fixar un día de pagos. Moi ben. Pero non por moito supervisar se xestiona mellor, se coñece lo dito. Parvadas. Esos son parvadas. Ti xa verá o cambio do Concello daqui en uns meses. Por certo, proba esta gravata. Vaiche moi ben co traxe. Ainda non estou de aniversario, gracias. Non fai falta que estes de aniversario para regalar cousas, non? Xa, non sei. Si todo o mundo vestise como a ti, este Concello sería outra cousa. Estamos rodeados de anarquistas da imaxe. Bos días. Bos días. María, gracias... digo, hola, gracias pola gravata, e xa marcho. Adeus. E ti, a próxima vez, chama. Xa veredes que divertido é. Hai tempo que non xogo, pero onte vin un torneo pola televisión e entraronme ganas. Eu xoguei de neno e algo ainda creo que se me acorda. Pois eu non sei que ten de divertido. Vai un frío que pela. A sorte do principiante. Non é tan fácil como parece, É cuestión de temperamento. Algo que estou pasando ando sobrado. Non o dirás por que contaches antes, non? Porque terás ti queixa. María Concelos, que tanto como tela no pap. Vanessa, detrás de ti polos camiños. Equipo titular e suplente, ata podes facer rotacións. Sí, pero a este só lle interesa o equipo titular, Ramón. Unha aventuriña de nada, home. Ademais, entre ti e María non hai nada. Non estades xuntos. Non me interesa, Ramón. Deixa de tentalo, Ramón. Utiliza a estrategia. Pónaselos as dúas. Xa, claro. Despois de enganar e estafar a María, o seguinte paso é darlle celos. Non ten gracia. Home, algo de comedia sí que ten, non? Ah, sí? Pois dixérase a Vanessa que non é o teu tipo e listo. Xa, pero quen se excusa tamén se acusa. Ademais, estaba María por ali e non souben que facer. Vaites. O estafador curtido en 1000 batallas non é capaz de solucionar unha parvadiña. Non é fácil. Eu arbitrei moitos partidos dos vós, como o Freixido Viana, que se foi un partidazo. E fun cagala nun partido de Liga dos normaliños. A vida eche así. Non sabe onde ten a sorte. E acaba que quero gañar.
E aparte de que lle gustan os gatos, que máis tedes en común? Encanta o deporte. Pasa todo o día facendo pesas. Debe de ter un corpo imponente. Pero, Pitusa, ¿por qué ir tan longe a buscar habendo aquí hombres tan guapos? Guapos? En Portosás? Pero se isto é unha ruína. Que dis? Pero se hai un monte deles... Dici, de Mon. Está... Home, que si hai... Mira, Pitusa, guapos non sei, pero simpáticos e boa xente hai moitos. Ai, eso sí. E ademais, Dani Boy é un asasino. E xogar con eso non che leva a ningún lado, eh? Dani Boy é un anaco de pan e non é capaz de lle facer dano a unha mosca. A unha mosca, ao mellor, non. Mira, Pitusa, o amor pode xurdir en calquera parte, ok, non? Pero hai que andar con moito cuidado. Quen vos dixo que eu ando buscando un mozo? Por favor. Dani Boy é un bo amigo que ten problemas e que se atopa moi só. Eu fagolle un pouco de compañía. Que hai de malo neso? Faleille moito de vos e ten moita gana de vos coñecer. Pepe da Maruca. Non hai moitas opcións. Ai, mira, non o vexo, eh? Beto. Ai, Belinda, és demasiado estricta. Nin que Pitusa fose a túa filla. A ver... Brais. Home, Brais, ben. Pero esas camisetas, ai... Ai, e as camisas de petróleo que? Mira que riquiño. Seguinte. Seguinte... Elixio. Que? É un pouco... Un pouco que? Muller, un pouco... Elixio. Que estamos seguras de que é completamente... heterosexual. Ai, se imos andar con tantos miramentos non rematamos nunca, eh? Ai... A ver... Suso lista. Este descartado por todo o contrario. Pero que é todo o contrario? Exceso de feromonas. Ti non sabes que se lle mete polas noites na confraría a Rosa e cada noite cunha muller diferente? Mira para Suso. Mira que difícil está o mercado masculino. Ai, se eu che contara. E eu que quería que de paso miraras algo para ti. Cada cousa ao seu tempo, eh? A ver, entón, como queda isto? Queda Pepe da Maruca, Brais, Lema, Manolo Garda e Elixio. Que son poucos, por non decir ningún. Pois son todos os homes de Portozás. Libres, quererás dicir. Vale, libres. A ver, por cal nos inclinamos? Calquera é millor que Dani Boy, eh? E hai que apurar que Pitusa vai volver. Este. Non te enfurruñas, lindiña, que non é así. Pera, onde vas? Entendes ti que necesidade tes de forzar aí a ver? Non quero que Pitusa tolee. Pero que esa non é a conversación, non vai tolear, entendes? Cada un ten que buscarse a súa vida. Ti de casamenteira, que ti de casamenteira, eu prefiro que roubes, che. Mira, papi. Que, miro que? Lindiña, non é Pitusa así. é amiga miña, ok? E ten un problema e moi gordo. Así que por ela vou facer o que faga falta. Moi ben, moi ben. E despois dirásme a min. Os túseros da familia sodes Carmiña, mas xa vou. Tío teu. Veña, vai o caralho. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo están as luzes, Belinda? ¿Puedo sentar? Mira, preguntábache que tal estás ti. Ben. É que, mira, detrás dunha barra, non sei, vense moitas cousas. E observo que ti és un home sensible, pero máis ben solitario, non? Tanto como solitario, sempre que podemos imos de dos en dos facer a rolda. Non, pero mira, o mellor como non nos coñecemos moito, parece che raro que che vou dicir. Esta é unha situación un tanto comprometida para min, Belinda. Mira, Manolo, que che parecería se che dixera que hai unha muller a que lle interesas? Síntome moi adulado. Es moi agradable e moi atractiva, pero que non podo, non ves que está aí atrás. Non son eu, non falo de min. Desculpa, Gracias polo cumprido, eh? Non, gracias a ti, muller. Que non se queda nada. Que va, Manolo, que va. Faloche dunha muller que está moi cerca de ti, ¿sí? Pero é moi especial, é tímida, é unha auténtica xoia. E quen é? Non quere que saibalo o seu nome, pero sí quere que vayas a unha festa pequena na que vai estar ela.
Non teño costume de ir ás festas, Belinda. Ai, Manolo, isto vai ser unha festa estupenda. Hai que irearse de vez en cando. Non, deixa estar. Ai, mira, conto contigo, ok? Ala. Ai. Aquí non me gusta como me quedou vestido. Non facía footing e notase. Nada, me enfadada aquí. Aquí con Anselmo. Moito tempo hai que non o vexo. E esta? Ai. Non, a min para lle mandar a él tampouco me gusta, Coa praia de fondo quedaría moi ben. E seguro que él fai ilusión velo mar co tempo que leva recluído, pobre. Non podes facer eso, poderíanos localizar. Ai, Isabela, co grande que és ben medrosa. Reláxate un pouco, anda. Xa sabe onde vivimos, verdade? Non o puiden evitar. Seus pais son de Galicia. El tiña moito interese en saber de onde era eu. O seu verdadeiro nome é Daniel Bouzas. Dani Boy, para os amigos. Estás te metendo nunha boa, Pitusa? E que querías que fixese? Dani, non che podo dicir onde vivo porque és un asasino. Pois así mesmo, sí? Sería un golpe moi duro para él. Ai, pobriño. Oiches, eu tamén sei andar en internet e descubrín algo sobre o teu amiguiño. Ten un alcume, sabes? Que traducido ao galego é masacre. Eso é para que o respeten os compañeiros, que non sentes, sabes? Eu? Non tes nin idea de como é a vida nos cárceres de Estados Unidos. Ah, e a ti sí. A min contamo el. Estou cansa de tanto número. Nunca che contei o mal que se me daba a xestión contable no máster. Eso non o podería facer a Belina. Vanessa, a ver se nos concentramos un pouco, Porque a Belina non lle podo cargar máis a man, xa. Teño unha idea. Por que non contratamos unha auxiliar administrativa que faga o grosso do traballo e nos o supervisamos? Vanessa, porque son 4 contas de nada. Ben podemos nós, non? Vaya, vexo que tes moito traballo, veño noutro momento. Pasa. Se estábamos acabando. Non levas posta a gravata que che regalei? Esquecinme. Por esta vez pasocho. Viñas polo do pago da obra? Sí. Sí? Aquí teño o cheque. Primeiro tes que poñer a gravata. Agora. Pois, senón non hai cheque. Queres poñer a gravata dunha vez? En fin, marcho que teño moito traballo que facer. Toma, estaba de broma. Pero ben poderías poñer a gravata. Tomo nota. Pois a ver con que falas fotos, porque eu a miña cámara non xa penso deixar. E a min que me importa? Para as fotos tan horribles que saca. Pídolle a outro. Pois pide, a ver quen xa deixa. Hola, chicas, non discutan. Hola. Traemos unhas pastas boísimas para maniotas. Ai, estupendamente, pastas. Mira, por que non vides Petróleo máis ti mañá a unha pequena festa? Ai, unha festa, que boa idea. Estupendo, sí. Será unha sea. Eu pensaba en algo máis lixeiro, unha velada con música, un ambiente máis informal. Se ti o dis. Mira, despois axudamos a limpar e recoller todo. Non te preocupes, hai que no faja. E podemos invitar a alguén máis? Ai, eso estaría moi ben. A ver, podo invitar a Manolo? Claro. Que Manolo? Filla, que Manolo vai ser... Parece mentira, Pitusa. Manolo é o garda. É simpatiquísimo. Que tal me teño rido con ese home? Non do bar, mira, pero de chorar da risa, Simpatiquísimo. Non se fale máis, Manolo. Por mí facedo que queirades. Con tal de que non destrocede o piso, xa está. Non, muller, xa che dixen que ia ser algo lixeiro. Informal. Pasavos algo? Se por min, se non queredes non vou á festa ese, facede lo que queirades. Ai, pero Pitusa, por favor, si tes que estar na festa. Quero dicir que por que non vas a estar na festa? Claro, é unha cea entre amigos, sen ningún compromiso, Só faltaría que houbese compromiso. Ai...
Xa che dixen que a petanca era un xogo máis estimulante do que parece. Para distancias curtas, colles a bola así. E o tirar, xiras. Teño que platicalo. A min ensinarme a xogar o meu avó, que estivo exiliado no sur de Francia. E ali é un xogo moi popular. Pero a mí un pouco se me quedou, que non dou un ano cravo. Que? Xa vos estades preparando para outra? Estoulle dando unhas nocións aquí, Alisardo, pero se queredelo desquite, estou disposto, Pois contade comigo. A min este xogo non me gustaba, pensaba que era así de xubilados, pero mira ti, xa ves, presuizos que ten un. E que? Deron o talón no Consello? Sí, teño aquí. Mañá xa o ingreso no banco. E do outro que... mellorou a cousa, ou? Que va, que va. Oxe, Vanessa lanzoume un ataque directo, fixen o ridículo canto quixo. Esa Vanessa está desbocada, Pero val máis que xogue contigo e non co Consello. Non nos vayamos meter noutro fregado. Se estivese Celia aquí non pasarían estas cousas. Pois claro que non. Sería unha muller feita e dereita. Se estivera aquí, podíamos estar tranquilos. Tes morriña, Bótala de menos. Nótaseme tanto. Notamos nós, e a vila inteira. Cando estivo aquí hai 15 días, parecía desde os paxariños. Bico vai, bico ven... Abonda xa. E que tal o levades? Con ela sempre por fora? Como nunca. Eu teño os privilexios dun solteiro e non teño as obrigas dun casado. Ela tamén. Ideal. E non tes medo con... a chea de homes interesantes que hai na CCM. E do carallo os dous, Val máis estar así e non a velas vir coma outros. Que eu tamén teño algo. Ela non o sabe, pero a min gustame un pouco. Bueno, bastante. Bueno, moito, gustame moito. E quen é? Sabela. Sabela! Pero se non lle chegas nin ao peteiro. Torres máis altas caero. Que? Animada para a festa? Non que fose fin de ano. Xa sabes que a min esas foliadas tanto me ten. Muller, se organizamos tamén é por ti. Poderías mostrar un pouco máis de ánimo, non? Hai organizádela por min? Pois podédela ir facer ao campo da festa. O que quero dicir é que estas cousas, pois, están ben, coñeces xente... Sí, Petróleo, Belinda, ti, eu e Manolo. Xa nos coñecemos todos. Xa... Un momentiño, Sabela. Vos non estaredes tramando algo, non? Tramando? Que vamos tramar? É unha velada, nada máis. Que parvas son, como non me dei conta. Queredes traer o Garda Civil para a casa para que me amigue con el, non? Non é eso, muller, non sexas mal pensada. O que pasa é que Manolo é moi bo rapaz, é moi simpático e, ademais, é educadísimo. Nin que andase a xaneira, vamos. Ai, que exagerada és. Mira, Manolo díxonos que lle gustabas moito. E nós pensamos que si viña... Sí, pensastes por min. Pois a mí Manolo non me gusta nada e, ademais, ten pluma. Pero ti cantas veces falaches con el? É suficiente, se morro conto. Non te enfades, muller, que nós fixámolo porque nos preocupamos por ti. Pois non vos preocupedes, eu estou moi ben. Estou solteira, pero non son unha solteirona como a ti. Señorita Vanessa. Sí. Son eu. Trae unhas flores. Unhas flores. Son de Santi. Que detalle. Ata logo. Ata logo, bons días. Consello de Portosás? É para vostede, da Deputación. Hola? Sí, sí. Pois... ten que ser agora. Por que non me infiltraste na chamada? Así non hai quen traballe. Sí.
Sí. Estou... Pensa que son parva ou Que faz coas miñas flores? Cas que? Ai, eran túas. Por que o fixeches? Non o sabía, pensei que eran para min. Eu pensei que a nosa relación era fluida. Pero facer isto. Son a alcaldesa. E tamén quixen ser unha amiga. Pero sabes o que é inútil. Vanessa, eu non o sabía. Quería pedirche perdón. Enfadeime moito, pero non debín chamarche solteirona. Tes razón, non debiches. É que te pasaches un pouco. Pero eu tamén, e pídoche desculpas. Moi ben, aceptadas. Pasa algo máis? Pedinche desculpas e segues enfadada. Se queres, chamo un mariachi para celebralo. Podedes facer a festa, se queres, non me importa. Vou comprar unhas cousiñas. Moi ben. De verdade dixo que eu lle gustaba? Non falaba doutra cousa. Nunca o imaginaría. Ai, estabaste facendo de rogar, Non sei como me liaste. Volvo agora. Non te arrepentirás, Hola. Hola. Belinda. Ui. Pico o anzol todo arranxado. Ben. Vos non andedes con segredos que sei moi ben do que falades, que sodes unhas lorpias. Calao. Mira, creo que lle gusta Manolo. Ai, estupendo, estupendo, Oiches, deberíamos montar unha axencia matrimonial, faríamonos de ouro. Non é parvada. Non sei, chamaríamoslle que casamenteirascompany.com. Ela, faja vos o rótulo, mulleres. Faja vos o rótulo un neón ben grande que poña. Topámosche o teu abroche. Ai, que pesado, cala. Menos mal que te chamou solteirona, non? Foi a solución. Ela, un chorrón que te chamara solteirona, non así xa faz ti a primeira chamada. Ela a primeira clienta, entendes? É aquelas o que non aquelas nunca. E por que non me consigues unha cita con George Clooney? Así firmo. Tô neso, miña prenda. Hola, Manolo. Hola, Manolo. Hola. Que tal? Aí está o galán. Ai, cho deixo, voume pro súper. Ponme un sumiño de laranxa. Dúas laranxas, ven. No, poño eu, papi. Tes que ir ao súper, corre. O súper. Vai con Sabela. Teño moita presa. Ala. Zume de laranxa. Mira, vai ser de botella, Que tanto ten? Aí Belinda, que... Dime, quen é a muller a que lle gusto? Porque non aguanto máis. Como está, Manolo? Estás ansioso. Sí. Voucho dicir. Tens que botarme un cabo que estou desesperado. Mira, ti vas, falas con ela e se ves que a cousa non arranca, vaste para casa e xa está. Ai, que carallo! Tens que acompañarme, por favor. Pero non sei que te dais a muller en mente que lle debeu dar unha especie de furor. Pero, mira, ti primeiro andas chorando porque Loli te manda ao carallo. E agora faste o acosado. Pero quen te vai acosar a ti, home, se non está guapo? Oes, non dido sin eso do que me falou Belinda. É unha trampa para casarme. Tens que vir comigo. Pois eu non sei comportarme nas festas, home. E eu tampouco. A ti gustache algunha das dúas? Home, pois tería que pensalo. Ai, que tranquiliño me és, Lisardo. Pídoche como a mi José, queres poñome de xeonllos tamén? Ai, xa manchei o traxe. Vale. Irei, pero irá alguén máis? Eu que sei, sí, supoño que sí. Recheo, todo recheo. O obxectivo son eu. Home. Que, Loli? Que tempo imos ter logo? Non lle preguntes do tempo. Nubes e claros con choivas intermitentes. Ventos do sur de forza 3 a 4 e néboas matinais que desaparecerán ao mediodía. No mar ondas de 3 a 4 metros e maruxía con forte maruxía. Pero hoxe ou para todo o mes? Hoxe. Ah. E desta festa? Unha pequena velada, nada. Ai, agora chamadeslle así. É que ven sendo exactamente. Ben sendo como orxía, pero un maratón, Loli. Apúntome.
Entón haberá que coller máis comida para... Non, non, que somos 4. Chéganos ben, Vai, eu que xa lle estaba querendo a Celso. Xa te ia dicir que me invitaras. Farías ben en creerme, dis que van levar un tipo, van o despelotar e... Aquí a Suiza van a comer vivo. Como és do Celso? Ela. O día que fagamos unha máis animada, xa te invito, avísote con tempo, A ver se é verdade. Ala, ata loguiño. Ata logo. Aguriño. María confundiu unhas flores de Vanessa coas que lle regalabas ti todos os días e tiroullas a papeleira. Pero eso, Abelina viu ou contaronllo? Estaba ali. Incluso Vanessa lle botou a bronca por rir. Eu penso que por pouco que fajas volves con ela, Agora seguro que me quere matar. Despois de contar polo meu segredo, tedes que botarme unha man. Quero que veñades conmigo a unha festa. Onde? Na casa de Pitusa, Isabela. Conta comigo, hai séculos que non vou a unha festa. Pero cunha condición, que lle contes a Isabela o que sentes por ela. Veña, Ramón, non o presiones. Eu tamén vou. Hola, Pitusa. Hola. Hola, Pitusa. Hola. Que hai? Que mala cara traes. Foi Manolo polo xulgado. Ponme unha auga, anda. Sí. Puxeme tan colorada que tiven que sair para non botar a chorar da vergonza. É que ainda está un pouco colorada, E ponte no meu lugar, ofrecida a un descoñecido como se fose un salto. Pitusa, que a verdade tencho que pedir perdón porque a idea da festa foi absurda. Eu penso que teríamos que anulala. Agora? Non, demasiado tarde. Sabela mataríame e non lle podo facer iso a Manolo, sería un desprezo. Home, si eso sí sería un desprezo. Ai, non sei. Ditirambo. Como? É a última pregunta do encrucillado, lor poético do Xentís en lor de Baco. Carai, non sabía que sabías tanta poesía. Non, poesía non sei, pero é unha pregunta típica dos encrucillados. Hola, Loli. Hola, Manolo. Pero ti nunca bebes. Non, é que non son para min. É que vou a unha velada, é para non levar as máis baleiras, sabes? Segunda vez no día que escuito a palabriña. Parece que se está poñendo fina toda a vila. Podes saber a que velada vas? É unha así con xente. Vai ser con percebes, ó. Apuntaba máis a de mellor gana. Non, muller, é unha pequena festa así, sen ningún motivo especial. É unha velada. Sí? Sí. E a esa festa pode ir calquera? Hai moito tempo que non vou a festa. Apetéceme un montón. Pois non o organizo eu. Pero a ti invito cheo, Moitísimas gracias. Vai ser unha festa bárbara. Vai ir Viriato, vou ir eu, vai ir moita xente. Non faltarei, Non. Oi, Ramón, eu podería ir? Pois non o sei, a casa non é miña. Pero acabas de invitar a Vanessa. Pero eso non ten nada que ver, porque Vanessa é alcaldesa e non pode faltar unha festa como esa. Pois mira, ela ten que ir. Oi, Ramón, pasa pola outra caixa que nesta tamén hai moita xente. Pero se só está ela. Fai favor, home, pasa pola outra caixa. Serás bruxa. A ver, cóbrame aí, cóbrame aí. Rosa, mira, se chega algunha outra convocatoria, eu aviso, che, vale? Vale. María, que estás un pouco triste, hai que alegrar esa cara, ou non? Hola. Hola. Arría, que elegancia. É que quedou cunha moza, Non che deu recado Suso? Non. Que invitounos Pepe da Maruca a un festorrón en casa de Pitusa máis de Isabela. O Pepe da Maruca invitando a casa de Pitusa? Pois non. E logo que máis vai ir a ese festorrón? Pois todo o mundo. Ramón, Manolo, Vanessa, Viriato... Ai, daquela imos. Animaste, ves con nos ou? Pois se vai todo o mundo, ben irei eu. E pasarémolo... Eso sí, Carlos, de bailar nada de nada. Non, muller, xa cho dixen que non vou bailar, que pesada sempre co mesmo chiste, non? Imos, non? Vamos, que hai presa. Sí, o mesmo chiste, pero prométeme.
Non vou bailar. Prométocho, non vou bailar. E ese amigo que vai traer Manolo, quen será? Non sei, non o dixo. Sabrá comportarse, non? Muller, sendo amigo de Manolo, seguro. Ai, non sei se lle poño fontes ao sofá se non teño gana de que se manche. Ai, Pitusa, reláxate, que imos ser 6, E ademais a petróleo xa controlo eu, muller. Mira, que vos parece, espera, éxitos de Eusebio Rodríguez e os colibrís do Concagua. Se o que queres é operarnos en anestesia, estupendo. Pitusa, mira, por que non poses ese vestido azul con cinto que che senta tan ben? Veña. Eu estou ben así. Estades preparados? Preparados e aburridos, Lisardo. Aburridos. Que? Que tal estou? Ben... mellorable. A mí pareceme que estou ben. Quieto. Con eso non abonda se queres triunfar. Faltábache un toque. Faille caso a un profesional da seducción, rapaz. Gústame. Vas parecer James Bond, Lisardo. Pon a poñer. Non, de camiño xa. Non. Que será? Ainda é moi cedo, non? Non, xa é hora. Hola, Manolo! Non te recoñecía así de paisano. Non me extraña que a miña nai tamén lle gustou. É que tanto verde confunde. Pois estás estupendo, Pasa, é Manolo. Trouxen aquí unhas botelliñas de sidra por si acaso. Ai, que detalle. Mira, Pitusa, unhas botelliñas. Veña. Hola, Pitusa. Hola. Mira, senta. Ponte cómodo. ¿Quieres tomar algo? Sí, un whisky. Pero ti non bebes normalmente. Non, pero hoxe sí. Ah, un whisky, veña. Que tal no servicio? Ben. Sen novidade na fronte. Ben, todo ben. Pois alégrome. Poño música. Música, eso, música, moi ben. Que lle poñemos? Osado con cagua. Eso. Merenga con cagua, que máis dá? Eso. Ti bebe, Manolo. Celso! Che, non entredes máis que me he pisado no fregado. Ai, que día teño hoxe, Hoxe teño o día redondo, teño que fechar cedo, teño que ir a unha festa que non Nós quero... tamén imos a un, Os tres. Sí, queríamos levar unhas botellas e máis algo para picar, porque o Claudio está cerrado. E que festa ides vos, Ro? Na casa de Pitusa. Como que na casa de Pitusa, che? Home, non sei, pero dixo Lindiña que... Vai, que na casa de Pitusa era unha velada íntima de todo, non sei. Íntimas, vai ir medio por tosas? Si, a cousa vai estar moi animada, Celso. Vai-me oír a Lindiño, arreda, bailarín, arreda. Vai-me oír, Lindiño. Esperad aí 5 minutos. Vella, pome que a miña muller, veña. Lindiña, que? Vai ir todo o mundo, non vai ser unha procesión, eso. Non é que vayan vir, é que xa están aquí. Mira unha cousa, están aquí Carlos, Marilín e Rosa. Que fajo con eles? Mira, papi, xa da igual. Que veñan, sí, que veñan, da igual. Onde caben 6, caben 40. Pois veña, 15 minutos. Non me marees, Lindiña, 15 minutos. Mira, a miña muller, co aquel de correre, pois xa la entendes, está palmando neuronas, e nótaselle. Pois veña, imos pasalo ben, como é debido, non? Oxe, e as botellas que? Ti non bebes, Carlos, ti non bebes. O que ten que ver? Xa, pero nos... E mira unha cousa, ti vas así, non levas unha chaqueta? A chaqueta leva aquí, a ver. Diante de min todos. Aburrido, chao.
E como se vos ocurriu facer unha festa? Unha idea estupenda. Pois foi unha inspiración de Belinda, mas... E vos como soubestes? Díxonolo Lisardo. Ah, Lisardo. A mí invitou... Manolo, invitounos Manolo. Agora volvo. Hola, cariño. Hola. Como estás? Ben. Perdón a tardanza, pero é que non sabía que poñerme. Neste tipo de festas unha nunca sabe. Pasa, filliña, como na tua casa. Voume meter nunha boa. Reláxate, home, que estamos nunha festa. Hola, Viriato. Que coincidencia. Ti por aquí. Vai a frase de di que non son os pés que é o meu queixo. Que non é o queixo, que son os meus pés, dice. Que chiste tan buenísimo. Es unha fonte inesgotable de gracia, Manolo. Hola, Sabela, perdón o retraso. Pero a ti quen che A dixo min que... invitoume Ramón. Agarda, Loli. Que boa festa. Que tal? Hola. Como te puxeches? Ai, xa sabía eu que tiña que poñer fundas. E caiu de pé, petouse. Desculpade que vos deixe sós un momento. A onde va, Ramón? A que me crucifiquen. Intentei enganar a Loli para que non nos escarallara a festa, pero é tan teimuda que... Tío, que tes unha cara que non podes con ela, Ramón. É a ti quen te invitou, se pode saber. E logo non fuches ti. A ti. Eu non te invito a ti nin borracha de 15 días, home. A ti pareceríache ben que eu me presentara na tua casa cando me petara e montar unha festa ali. Sería estupendo. Vecho verde, cara. Come, María Dolores, come. Ai, Manolo. Mira, Viriato, María non é mala persoa, pero ten un carácter moi impulsivo. E só pensa no traballo. Unha muller íntegra e responsable, diría eu. Va, non é para tanto. Por certo, como leva a vida en Portozás? Moi aburrida, quizáis? Pois non. Portozás é un sitio tranquilo, estupendo para vivir. Sí. Por certo, que fai ese carrabata que che regalei? Lisardo, é o meu mozo. Vou abrir a porta. Viri, hola. Vai, Viriato. Que tal? Ei, que venga de bailar, nada de bailar, eh? Pois non sei se aguantarei, porque con este ambientazo que pasa. Pasa. Hola. Pinchiños, casi chegamos tarde, Sí, sí. Que pasa? Nada. Comede, eh? No, que non. Por aí. Sí, agardo que non. Vou descansar un pouco. Como ti non te atreveches, tiven que bailar eu con ela para que non che quitara. Todo un detalle, gracias. Fixen ben invitar a Vanessa, Mira para aí. Non estarás un pouco lanzado de máis, Ramón. No, vai vivir ben a Viriato para volver con María. Que tal? Ben. E ti? Tamén, ben. A festa está moi animada. Sí, moi animada. Estás moi guapa. Gracias. Queres unha copa? Vale, sí. María, advirtoche que non perda o tempo con Viriato. Porque contra a natureza non se pode. É gay. Que é que? Que é gay? Sí, díxomo el mesmo. Sí. Ademais, a que non sabes quen é o seu mozo? No, ni motivo. Lisardo.
Ai, sí, sí. Fíxate. A mí non é que me importe que sexa gay, xa? Pero é que ten un gusto tan horrible. Buscas algo? Un pousavasos, que non sei onde deixar isto. Menos mal que hai alguén con un pouco de consideración. Gracias. É que son un maniático da limpeza, sabes? Ten sentido. É o teu traballo. Mira ti por onde, aquí en Portozás fun a topar o meu sitio. Entón gustache? Sí, gústame moito. Traballo ao aire libre, organizo eu o meu tempo. Son como unha especie de mariñeiro, pero en terra firme. Pero a min o que me gusta de verdade é o fútbol. Ajá. Son árbitro. Non tiña nin idea. Casi profesional. Gustache o fútbol? Depende. Se xoga a selección, sí, son aficionada. Hai moito tempo que non vexo a Tristán. Vou mirar por onde anda. Que? Cambiaches de objetivo? No. E tú sabes unha muller moi agradable. Non o vexo en ninguna parte. Seguro que escapou. De tanto abrir a porta sen cuidado. Axudo cheu. A buscalo. Pois gracias. Non, espera. Imos para arriba. Para onde? Estará na azotea. Os gatos sempre foxen cara arriba cando teñen medo. Mira, hai moito tempo que non vexo a Manolo. Eu tamén, a última vez que o vi foi cando saía ca pelexa esa de Loli. Facedes marcas de casamenteras. Que non, Carliños, e que non, eh? Ai, Rosa, levántate o castigo, non sexas mala. Pero ti non lembras a última vez, ou non lembras que... Muller, pero aquí hai confianza, deixa bailar. Veña, Carliños, arriba. Tenme escravizado. Baila, pero a modiño, eh? Vale, a modiño sí. Que coa. Ai. ¡No supo! ¡Habla de yo! Tristán, mequiño, ven. Mequiño. Tristán, xa está ben de bromas, non? Ei, Tristán. Ei. Andabas ás mosas, non, Golfo? Que bonito é isto, xa non me acordaba. De película. Que ben fixen en quedarme a vivir en Portopás. Sabes de que teño gana? Non. Encántame verte tan animada. Sí, ¿no? ¿Concedesme este baile? Mira, conceder non se concedo nada, pero bailar ainda se pode. Cambio de tarea. Ai. Xa unha che de tempo que non vexo a Lisandro máis a pitusa. Ai, muller, aquí en Portosá sabese como empezan as cousas, nunca como rematan. Xa. Onte vino no Porto e apeteciume moito. Pensarás que estou tola. En absoluto.